O polémico proxecto para construir a macrocelulosa Altri no concello de Palas de Reis, en Lugo, estará presente no vindeiro pleno de Pontevedra. Será a través dunha moción do Partido Socialista que busca que a cidade lidere a oposición institucional contra este proxecto. O Concello de Pontevedra se dirixe ao Goberno de España para manifestar a súa oposición frontal á construción de Altri en Palas de Rei e, en xeral, na Comunidade Autónoma de Galicia e reclamarlle ao Goberno de España que, en liña do que fixo hai uns días rexeitando xa unha primeira parte desas axudas públicas que Altri tiña solicitadas, que se rexeite e non se lle conceda ningunha subvención ni ningunha axuda pública a este proxecto. A moción ten tamén como obxectivo dirixirse ás 4 deputacións galegas e á Xunta de Galicia. Reclama ao Goberno autonómico que impulse proxectos industriais do século XXI. Que a Xunta de Galicia e Alfonso Rueda teñan un plan industrial para Galicia que é xusto que non teñen, en lugar de seguir financiando industrias contaminantes en connivencia demasiado evidente con portas xiratorias e con intereses que desde logo nada teñen que ver cos intereses dos galegos e co futuro económico e social de Galicia. O voceiro socialista repasou a tramitación que se realizou do proxecto dende que comezou a súa andaina no 2021, un proceso que, asegura Puentes, estivo marcado polos cambios e o escurantismo. Toda unha actuación da Xunta de Galicia sospeitosa, oscurantista, que a Xunta de Galicia está pedindo que se lle dean 250 millóns de euros a unha empresa que vai xerar 250 postos de traballo, 1 millón de euros de fondos públicos por cada posto de traballo que vai xerar esta empresa, a costa, insisto, da nosa paisaxe e da nosa ría de Arousa. A moción foi ditaminada hoxe positivamente pola Comisión de Medio Ambiente do Concello de Pontevedra, cos votos a favor de PSOE e BNG. O PP, pola súa banda, votou en contra.